Ola a todas, hoxe Galiza no Cero fai a grabación do seu programa dende o Pazo da Cultura de Pontevedra grazas ao convite de Culturgal, a Feira Galega das Industrias Culturais. A cultura en Galiza atravesa hoxe o seu inverno particular. Medra o número de traballadoras da cultura desempregadas, pechan pequenas e medianas empresas, cae o consumo debido maiormente á suba do IBE e recórtanse as axudas públicas esenciais. Mentre a cidade da cultura segue aí como dinosauro, derrúbase o sistema cultural como coñecíamos dende a creación das institucións autonómicas hai agora xa 3 décadas. Os síntomas da crise que atravesamos son múltiples. Fáltanos saber que facemos agora as traballadoras e os traballadores da cultura. Para debater estes temas, temos hoxe con nós as nosas convidadas e convidados. Boas tardes, Ania González. Hola. Ania González é crítica cultural e codirectora da revista online Plétora. Temos tamén a Roi Fernández. Hola. Coxestor do Espazo Extramuros, Espazo de Colisións Artísticas, ali na Coruña, e tamén co-creador escénico da compañía Artesa Cía, digo ben. Grazas. Temos tamén a Xavier Alonso, xestor cultural, exdirector da Fundación Illa de San Simón. Boas tardes, Xavier. Boa tarde. E temos tamén connosco a José Manuel Sande, guionista e crítico de cinema, programador da Filmoteca de Galiza, e saca tempo para ser compañeiro de Galiza no Cero. Boas tardes, Sande. Boas tardes. Pois comezamos coa primeira das preguntas. Que queremos dicir cando dicimos que a cultura está en crise e por que a cultura é máis débil que outros sectores? Quen se atreve a abordar este primeiro tema? Eu creo que queremos dicir, entre outras cousas, adeus a neutralidade. Non? Por unha vez, hai que elixir ou decidir o camiño que se debe seguir, de algún modo. Non? O cal recupera a idea da cultura como algo inequívocamente unido á política, ¿no? Entendida como a conciencia real, ademais. E eu creo que é sentido un momento histórico. Posiblemente un fin da historia, ou dun ciclo histórico, ou dun momento que coñecimos. ¿No? E nese sentido creo que pode dar lugar a algo frutífero. ¿No? Eu recordo nun encontro, nunha entrevista que lle fixéramos hai anos ao director de cine, a Joaquín Jordá, ¿no? O director de, bueno, de algunhas mellores películas da historia do cine español, sin duda, ¿no? Monos como Beck, El encargo del cazador, de niños, que él precisamente tiña moi presente toda esa conciencia, ¿no? E nun momento determinado nos estiramos a entrevista ata o extremo casi de provocalo, justamente porque él irradiaba, sendo unha persoa maior, optimismo revolucionario, por decirlo de algún xeito, ¿no? E nun momento dado acabou caendo e puxo a mirada máis triste que eu recordo nunca, ¿no? E dixo algo así como que de algún modo o mundo estaba abocado ao desastre, non? E que sí, que habería como un punto final no que só quedarían como pequenas illas, non? Ou pequenas lagoas, non? O mellor, algúns dos que estades aquí, algúns proxectos, non? Colectivos, individuais, e aí iríamos a outra cuestión, que son os modelos de xestión, que o que pon tamén sobre a mesa a crise, son a mostra daquilo que dicía Jordá, non? De algún modo, a certa realidade histórica, non? Revolucionaria, tal como se pretendía. Eu, de algún xeito, penso que estamos en guerra ou nun momento pre-revolucionario, non? É dicir, hai unha batalla por algo, e por algo que pode ser, de algún xeito, definitivo, non? E o que dicía Jordá, en certo modo, era eso, non? Que esas illas, de todos modos, sí que podían dar lugar, ou mellor, a algo, porque en él sempre había esperanza, a algo que supuxera certo atisbo de salvación, non? De algún modo. E eu creo que nesta situación sí que hai algo disto, non? Obriga a reinventarse, a crear, a imaginar. Eu creo que a cultura, ademais, asociada, non? A certo progresismo, ten un problema, non? A perda do sentido da anticipación, ir por detrás da realidade. E aí, e sería un tema a tocar máis amplo, teria que ver coa dependencia do público, non? E eu creo que aí hai que xerar novos, de algún xeito, novos modelos de xestión. E é a maneira de contraatacar, de aplicarse ou de encaixar neste momento histórico que toca, non? Sí, é interesante o que dís deses novos modelos de realidade, non? Hai unha directora norteamericana, Ann Bogart,
que fala do artista, do creador, como creador dos novos mitos. Non, eu penso que estamos nunha época moi propicia para esa creación de novos mitos, precisamente porque é unha revisión da problemática social, cando se fixeron os mitos orixinai, non, digamos, os antigos mitos, era unha revisión das problemáticas que tiñan e que había que comunicalas de alguna maneira, non? Agora mesmo, pois, tamén a arte pode ter esa función de adiantarse tanto, sino de facer consciente o público do que está pasando. Ese é unha labor moi importante dos creadores, non? E tamén dos xestores culturais. E hai algo tamén interesante do momento actual, que creo que hai moitos creadores, eu falo desde o meu punto de vista, que nos reconvertimos de algún xeito en xestores culturais, non? Precisamente por esta necesidade, porque non hai plataformas estables e temos que crealas, non? Esas sillas hai que crealas. Eu teño a sensación de que isto é unha especie de revival, de alguna maneira, do que vivimos hai 10, 12 anos, cando, bueno, no meu caso, montamos a plataforma Alga, no 2003. Había tamén ese certo espírito de creación espontánea, non? De que estaban xurdindo colectivos aquí e alá, que creo que se dinamitaron co tempo, dinamitáronse desde as institucións, desde a mala xestión de cada nosa, o sea, non hai que botar balones fora, non? E creo que estamos nun momento en que volven a xordir esas esporas de creación, e bueno, é un momento espectacular, creo, dunha maneira, non? Dun xeito. Compartindo o que dicides, tanto da necesidade de novos modelos de xestión, por suposto, e do replantexamento do papel das artistas e dos artistas, estou radicalmente noutro punto, é dicir, non comparto unha visión mesiánica nin da evolución progresiva, nin da cultura, nin da historia, non creo que haxa unha evolución progresiva narrativa que chegue a unha conclusión moito menos salvífica. Entón, fai pouco estábamos, é curioso, non, que vamos nombrando así exemplos ou referentes, pois fai moi pouquiño, xunto con Horacio González, de membro de Escoitar ata agora, organizamos un seminario coa USC, no que invitamos á Fundación de los Comunes, que é un colectivo preocupado polo ben común, composto por varios nodos a nivel nacional, moi coñecidos como Traficantes de Sueños, etc., editoriais e de xestión cultural, entre outros, e producción de coñecemento. Falábamos justamente con Emanuel Rodríguez, que vos entrevistaxedes tamén en Galiza Ano Cero, sobre ese carácter sistemático da crise, non? Non é unha cousa puntual, específica do noso momento. Hai unha análise moi moi boa que eu tamén recomendo, que é dun historiador moi clásico, Koselleck, que fai unha análise justamente do que significa a palabra crise ao longo da historia, digamos, pois dende que tiña un significado, sobre todo, inicial de xuicio, non? E que era utilizado na práctica política do inicio da democracia en Grecia como a capacidade de discernimento e de toma de decisión que logo aplicaríase a medicina, non? Cando tens que tomar unha decisión de isto é curable ou non é curable e pode implicar unha solución de saúde ou de mortalidade, non? Non ten por que ir cara a unha solución ou un final. Con isto, apuntaba un pouquiño que plantexabas de que consideramos que é crise, para mí é a recuperación dese exercicio de discernimento, como ti moi ben dicías, Sande, de que do fin da neutralidade, é dicir, hai que exercer un xuicio sobre o que estamos a traballar, non? E con que ferramentas o facemos. Tomar decisións e posicionarse. Isto, para min, pasa por unha recuperación do exercicio crítico fundamental. Crítico no sentido non de constructivo, nin como algo negativo, senón como a capacidade de xerar outros pensamentos e outros discursos para unha realidade que xa é outra. Só quería apuntar a segunda parte da pregunta, que dicías un pouco que por que consideramos que a cultura, quizáis neste momento de crise, que para min xa digo, a crise forma parte da evolución normal de toda a historia, é máis feble, non? Que outros sectores, concretamente en Galicia, e despois de traballar tamén con Baleiro, outro colectivo de Santiago, concretamente con Víctor
Pérez na elaboración dun texto para a universidade de pronta publicación que chamamos 30 energúmenos gritando 15 anos de creación independente en Galicia. A frase fai referencia ás declaracións do Conselleiro de Cultura cando lle recriminan a carga policial contra artistas e xestores culturais pola destitución de Gloria Moure nas portas do CEGAC. El di que ali solo viu 30 energúmenos gritando, non? Nos analizamos quenes eran esos 30, quenes somos e quenes seguimos a ser e quenes imos a ser, xa van 5 anos de creación independente, e creo que no contexto galego o que chamamos tan alegremente a industria cultural non é tal. Falábamolo no debate aquí mesmo no Culturgal sobre modelo de feria e demais. Non é certo que haxa un desenvolvemento real, ninguna organización productiva de medios que sexa operativa no que é no sector da cultura, ese é moi débil. Entón, lóxicamente, pois é un, digamos, un grupo de interese con menos calado social, non? Así en termos xerais, e, polo tanto, ante un momento de crise, pois parece algo máis prescindible. E, sobre todo, segue a ser perigoso. A min hai un pequeno sintagma que me interesa, que me gusta moito utilizar, que é o da clase perigosa, facendo un pouco de contraposición a aquela lei de perigosidade social, non, que noutros tempos se aprobara neste país e que agora parece que intentan recuperar con cousas como a lei da seguridade cidadá e demais. Hai unha clase que somos unha clase perigosa para o poder. E hai un exercicio de creación que é perigoso para o poder establecido. Entón, como ten menos estructura, digamos, menos infraestructura, menos desenvolvemento industrial, entre outras cousas, está máis exposto. Xavier, queres comentar algo? Sí, eu vou baixar un pouquiño máis, vou baixar ao terreno do práctico, non? Neste caso, sin quitar toda a practicidade que ten pensar no supra, non? Como fixeron os compañeiros, porque ao fin e ao cabo é o que acaba permeando e acaba encaixando no infra. Pero vou me encargar de irnos aí abaixo un pouco. Bueno, sobre a cultura galega, existe crise na cultura galega? Sí. Sí, a cultura galega é unha cultura decadente. É unha cultura que venga a menos, porque por certas ou por cuestións históricas que tampouco é momento de estenderse, foi acubillada nun estrato social e incluso nun estrato xeográfico do noso territorio. No momento que ese territorio é aberto e é permeado por outras influencias, a cultura galega, como viña sendo coñecida, está en crise. Cara onde irá? Bueno, cambiará para outra cousa, como cambiaron todas as culturas e como todas as culturas se permearon ao longo do tempo. Se falamos en concreto das empresas, empresarios, autónomos, artistas, xestores, consultores, o que lle queiramos chamar, é dicir, o tecido productivo da cultura relacionada ou entendida como manifestación artística, ou como manifestacións que dan como resultado creacións artísticas, tamén. E tamén está en crise, primeiro, porque é imposible que estea completamente allea a unha situación, a un contexto de crise financeira generalizado, que afecta a todos os sectores da economía, e, polo tanto, é imposible que non lle toque. Sí que houve un tempo, sí que houve un tempo en que nos primeiros anos da crise se cadra aínda os números eran de crecemento ou de menor decrecemento da economía asociada á cultura, pero nos últimos anos, por varios factores, sí que se produce unha forte caída. Unha delas é a propia estrutura ou como se configura o tecido profesional da cultura, que son tecidos de microempresas, é dicir, con pouca capacidade financeira, en moitos casos sin debida formación, é dicir, non hai formación específica, nin a xestión que é aprendida dun xeito máis artesanal que científico, e moito menos coñecemento específico das ferramentas de xestión empresarial e financeira, que provocan incluso que sexan profesionais suxeitos a enganos, se queremos inocentes, pero enganos por parte de outros profesionais. Por poñer un simple exemplo, tantísimos profesionais, ou sobre todo aqueles que están constituídos en forma societaria, que reciben unha chamada polo mes de decembro da asesoría e di, mira, que vas pagar moito de imposto de sociedades, algo hai que facer. Entón, aí se compran, se invisten en leasings,
se compran ordenadores que non fan falta, se meten máis facturación como cargo de administrador da sociedade, ese diñeiro se acaba convertindo en rodas, en televisores de plasma máis grandes, en unha casa, total, en falta de liquidez, por lo tanto, en falta de reservas para as empresas. Estas cousas sucederon, non? E xa, como remate, pois unha fantástica idea, a mí me parece xenial. A mí me explicaron unha vez na facultade, non me acordo quen diseñara o diagrama, pero había un diagrama que puña o beneficio dunha decisión tomada, non? E nese cuadrante había beneficio para un e beneficio para os demais, non? Para arriba beneficio para un, non beneficio para un, e para a dereita beneficio para os demais, non beneficio para os demais. Bueno, pois no cuarto cuadrante, aquel que comportaba non beneficio nin para sí, nin para os demais, era o inútil. Cire, era un elemento peligroso, non? E era unha persona a que había que reconducir con cariño, a ser posible, a intelixencia, porque era o que lle faltaba, non? Porque se non era capaz de producir beneficio para él, nin producir beneficio para os demais, pa que carallo estaba aí? Bueno, pois isto é o que pasou coa suba do IBE Cultural e ata aí podo ler. Un momento. Non sei se queredes engadir algo... No, simplemente eu asumo que vou a exercer o papel apocalíptico e abstracto da velada, non? E eu non creo que se xa unha crise. Quero dicir que ás veces empregamos palabras nas que non creemos de todo. Eu sí creo que é un fracaso definitivo dun modelo, non? E probablemente o momento máis incerto... Sí, pode decirse, da historia moderna, non? No sentido de que non hai un sistema que permita rexir o conxunto, polo menos mayoritario, das persoas, non? O sea, frente ao que vemos, ao que vimos en séculos, nos todos os últimos séculos da, digamos, da era moderna, non? E nese sentido sí que creo que, claro, que presenta unhas posibilidades, e eu creo que se pode debatirse logo falando dos, ou agora vamos, falando dos modelos de xestión, non? Como realmente, nesas escalas, esa gradación que pode ir do máis radical ou máis posibilista, ver como se presentan todas esas opcións, non? Eu a todas, absolutamente a todas, les vexo evidentemente pros e contras, que é o complicado, evidentemente, e a falta de solucións, non, tan directas, non, nesta situación de enredo, non, de algún modo na que nos atopamos, aínda que apaixoante, non, como convimos todos, non, de alguna maneira, pero sí que creo que hai aquí unha lacra de fondo, non, e a mí, particularmente a dependencia do público, sí que creo que xerou un modelo de artista, de creador, de xestor, que invade todo o tecido, non? E para a nosa sorpresa, vamos a referirnos ao caso galego, pero podíamos referirnos a unha escala máis grande estatal, non? Nesta situación, a maioría das solucións, alternativas, circuitos paralelos, etc., xurdiron a través máis do underground que da oficialidade sempre, non? Daqueles artistas que estaban, de algún modo, creadores ou xestores, que estaban plenamente asentados, non? Incluindo pois os centros de arte ou uso, non, con orzamentos notables, non, e que nun momento dado, cando baixan esos orzamentos, de repente directamente reducen a actividade e sinten que non teñen ninguna resposta ante iso, non. É bastante chocante, non, esa resposta da oficialidade frente ao underground, e aí entraríamos en concepcións como da cultura libre, non, como hai casi tamén de fondo unha práctica anulación que teria que ver con moitas das cousas que estás dicindo da profesionalización, non, e como se tende hacia unha o aficionado, amateur, non? Algo que non ocorre en outros campos artísticos, non? Que son outros campos da vida, non artísticos, vaya. E que me parece algo digno de preocupación cando a cultura libre, ademais, foi lanzada desde aqueles que tiñan, de algún modo, unha conciencia sociopolítica maior e como, sin embargo, non alterando outros aspectos da vida, si se poden poñer en perigo directamente formas de vida, non? Eso é bastante curioso. Eu quería apuntar unha cousinha, digamos, nos que, por exemplo, pusemos en marcha o proxecto do FAC Peregrina, non? En Santiago, hai unha cousa tamén que moitas veces tende a facerse este binomio tan claro entre oficialidade e underground, e simplemente eu quero apuntar unha cousa que en Galicia... Desculpa, incluso entre profesionalización, sí, sí, e amateurismo habería matices. Matí, por tamén, suposto, é todo matizable, non? Pero dentro desa claro, estructura de binomio, é dicir, hai unha especificidade, creo, do territorio aquí en Galicia que o canal de lexitimación artística ou o circuito de visibilización artística, cando xa en outros territorios nacionais e internacionais, e aquí creo que sí que hai un salto comparativo, asumiu a súa propia crise como modelo a principio dos anos 2000, unha vez no cambio do milenio, en Galicia isto non sucedeu, non se deu.
non hai asunción do discurso crítico, non hai autocrítica do modelo de xestión, entón seguimos a operar con modelos que quebraron no resto do territorio nacional, noutras comunidades autónomas e internacional, é dicir, no modelo global, fai 10 anos. Entón, todo o que non entra nese canal tan estreito, obsoleto, caduco e pernicioso, convértese automáticamente en underground. Non, é que todo o que se lle chama underground é a actualización desas linguaxes e as novas propostas acorde cos tempos que non teñen cabida no que tristemente lexitima aquí que é cultura, que é o canal oficial. Entón, xa, comparto contigo que claro que non ten ese canal a resposta que tiña que ter, pero non hai esa, o sea, créase o underground como un territorio de precariedade terrorífica no que queda todo aquilo que está a funcionar e a respostar o momento actual, pero que en Galicia, tristemente, non ten cabida no canal oficial, porque é un territorio de consolidación de privilexios. Eu creo que tamén aí se forma unha especie de monstruo híbrido entre o que é o underground e o sí, que claro. O... Non, é que os creadores afectanos moitísimo, porque realmente, desde esa precariedade, as institucións nútrense, porque evidentemente o underground é atractivo, e si queren estar, digamos, a última, teñen que recurrir a toda esta xente. Pero eu ampliaría, sería underground, proxectos independentes, periferia... Chamolle underground, porque ás veces ir a falar con un técnico de cultura... Claro que non era para xerar unha práctica marxinal, exclusivamente... Ou, quero dicir, un concelleiro ou concelleira de cultura é como ir a feira, non? Entón, underground é underground. Entón, para eles, sona lle ben esa palabra, underground... Sona de Berlín. Sona de Berlín, non? Claro, entón... Por independente, eso, incluso. Dependente, sí, sí. Entón, bueno, sí que nos vemos nesa tesitura moitas veces de ser vampirizados por esas institucións a nivel de creación, pero recibindo, bueno, sentíndote realmente que estás xogando co enemigo, cando non debería de ser desa maneira, non? Por eso digo que hai unha especie de monstruo híbrido aí, que, bueno, non sei se pasa solamente en Galicia, pero aquí, dende logo, o vivimos claramente, non? En xeral, pasa en España. Sí. Responde a un modelo de políticas públicas culturais que ven basicamente herdado ou copiado daquela maneira, porque non é unha transposición do plan de Jacques Lang para Francia. Quedan varias cousas dese plan por implantar en España no seu momento, pero que asume o goberno de Felipe González para enfrontarse a unha escena cultural dantesca. Con independencia da movida madrileña e outras manifestacións que se producen no período que chamamos a transición, en xeral, a cultura en España está desfeita, está por facer, está por modernizarse, está por actualizarse, o cine son españoladas, basicamente, e o patrimonio histórico-artístico está en serio risco de desaparecer por ruina ou incluso por compras de millonarios internacionais que veñen a facerse co patrimonio de aquí por precios irrisorios comprados a institucións que son privadas, como poderan ser ordes religiosas e demais. Nese panorama dantesco inténtase intervir, e se intervén casi da única forma que é posible facelo, dunha forma paternalista. Paternalista dirixida. Os resultados desa política se poderían analizar moi por extenso, pero basicamente comportan primeiro, o que podemos constatar a día de hoxe, que esas políticas se manteñen invariables por todos os gobernos de calquera color ao longo de todo o territorio, con moi escasas excepcións. Que hai un resultado moi positivo que é a recuperación do patrimonio histórico-artístico. Isto está bastante ben conseguido. Temos un patrimonio restaurado, posto en valor e levado de novo ao territorio en xeral, tendo en conta que España é o país do mundo que ten maior patrimonio catalogado. A segunda cuestión xa non é tan boa, naceu bastante ben, pero se acabou convertiéndose nun monstro e acabou comendo fundamentalmente todos os recursos. Explícome. Había unha carencia gravísima de dotacións culturais. Non había forma de achegarlle a poboación
a cultura e a forma que había de facelo e que, en certo modo, de facelo de crear espazos para a cultura. Novamente, a Administración Pública púsose a elo, a facelo, e o fixo. En principio, empezou a facer ben. Se empezaron a facer museos posiblemente necesarios, centros culturais posiblemente necesarios, centros socioculturais posiblemente necesarios, ata que empezamos a competir entre administracións e territorios por ter o centro cultural máis grande. Ben, xa sabemos todos en que acabou isto. Aí temos a 60 km, temos un exemplo clarísimo do clímax destas políticas. Políticas que consumen recursos, moitos recursos, pero que, ademais, consumen unha segunda bolsa de recursos, que, vale, unha vez que temos espazo, hai que enchelo. Pero, claro, é que se te gastas 100, 200 ou 300 millóns de euros nun espazo que pretende ser o máis mellor do mundo, con problemas dos portugueses, hai que enchelo con máis mellor do mundo. É dicir, a programación cultural se empezou a entender desas políticas públicas, a programación cultural como unha programación que dá réditos políticos, réditos en votos. Aí volvemos a competir. Eu, se son o alcalde de Coruña, non quero que me gañe o alcalde de Vigo, este tipo de cuestións, e, sendo isto como é, quen che dá eses maiores réditos son os artistas máis importantes que casi sempre non están no teu territorio. Ou, polo menos en Galicia, non están no noso territorio. Bueno, detraemos partidas importantísimas do capital público para encher de programación. E, ademais, por último efecto, é a constante consideración, outro día falaba, da cultura como unha commodity, é dicir, como unha mercancía. É unha pura mercancía, neste caso, ademais, suntuaria, que no momento que chegamos a unha escasez de recursos, os primeiros gastos, e isto é unha lógica implacable que aplicamos absolutamente todos, o suntuario o eliminamos. Ben, onde quedou o diñeiro para a creación? En ningunha parte. Axuda para a creación, axuda para o artista, axuda para a investigación, a interrelación entre a canle formativa e a canle creativa, ou investigación ou máis desenvolvemento, todo este tipo de cuestións son palabras preciosas na boca de moitos, pero que aquí eu non sei onde está. Están en Valadares, sí, en Alga, están en Peregrina, sí, en Santiago, en Coruña... Pero me refiro como políticas públicas. Non como iniciativas individuais, porque na calde das iniciativas individuais, a todo isto que eu acabo de dicir, podemos poñer un feixe de excepcións. De acordo? Pero estamos falando dunha xeralidade de políticas públicas, sí, que as que en realidad se veñen aplicando. É dicir, en vez de iniciarse, digamos, nunhas políticas de urxencia e ir modulando esas políticas de urxencia en función das evolucións, no, das circunstancias, en realidad o que se colleu neste país foi real. O sea, nos mantemos sempre que isto é o que funciona, e basicamente o que dá ou quita votos. Bueno, pero esa maneira de facer podemos extrapolar a educación, totalmente. É o modelo que seguimos aquí, non? O sea, realmente o que diste, sí que hai, e houbo desde hai bastante tempo, individuais e colectivos que sí que están propoñendo cousas. É que si solamente as institucións se adicaran a mirar o que se está facendo, é dicir, que necesidades tedes, señores e señoras, imos axudarvos con esas necesidades. Pero eles non, eles primeiro marcan as regras e despois, se ti encaixas, entras ou non entras. Entonces creo que, ademais, nos o vivimos en primeiro en carnes propias. Eu podo falar desde a experiencia outra vez de Alga, porque é unha cousa que encaixa bastante ben. Naquel momento tivo certa repercusión a nivel de Xunta, de maravilla, que de tíos máis guais para facer isto, pero ahora da verdade, cando nós simplemente solicitábamos un terreo porque un arquitecto individual cedeunos uns containers para poder, despois de presentar o noso proxecto a Concello, Xunta, demais, sempre era o mismo, non? Eran moi boas palabras, moi boa iniciativa, por eso do underground, non? É moi bonito, pero despois non tiñamos o que realmente nos lles pedíamos, eran cousas concretas que necesitábamos, unha leira de 400 metros cuadrados para poñer os containers. Estuvemos 2 anos dando voltas, gastando recursos das administracións, porque si é verdad, nos deron unha axuda que nos tivemos que gastar en almacenar uns containers nun polígono en Porriño,
que pasaría vale. co sistema de axudas? Habería que rexeneralo, digo, partindo disto que estás comentando, claro. está totalmente perdido, viciado, que pasa coa administración? Eu creo que un dos erros fundamentais é non mirar as necesidades reais da creación, dos creadores e da cultura. Ese, partindo de aí, despois os mecanismos das axudas, creo que tamén en moitas cousas son bastante erróneos, que potencian sobre todo esta pequena industria, pois os que están arriba da pirámide o teñen moito máis fácil porque teñen máis recursos e as axudas danse dependendo dos recursos que ti xa tes. Entonces, bueno, o tema dos porcentaxes e todo este tipo de cousas, ¿no? Bueno, ten moito que ver a cuestión, novamente falando de políticas públicas, ten moito que ver co eterno debate fundamentalmente que defende Europa da excepción cultural e da protección da producción cultural propia respecto fundamentalmente da producción cultural norteamericana. Este é un capítulo que se abre en todas as rondas de negociación do GATT, tanto na ronda de Uruguai e outras rondas están permanentemente discutindo a excepción cultural, que ademais é chave para o resto dos acordos. É dicir, non se acorda nada sobre trigo, nin automóviles, nin aviación, nin nada de nada. Bueno, aviación últimamente tamén está aí na mesa permanentemente, pero bueno, normalmente a excepción cultural é a bloqueadora dos acordos, e a doutrina fundamentalmente defendida por Francia da excepción cultural é a que en realidad informa todo o sistema de subvencións en toda Europa. Se cadra habería que revisar esta doutrina. Se cadra habería que revisar esta doutrina e se cadra habería que establecer outros eixos de pensamento. É dicir, no caso de España está esquecendo permanentemente un entorno de colaboración que non de colonización ou recolonización que é Iberoamérica e as relacións con Iberoamérica. No caso galego temos ademais todo o ámbito lusófono ou todo o ámbito galegófono, que tamén podría valer. E entón temos unha serie de problemas asociados á defensa da expresión cultural europea con independencia da súa calidade. Aí veñen todas as axudas directamente dadas aos idiomas, non só aos idiomas, digamos, minoritarios ou aqueles que están, como no caso do galego, son oficiais só nunha parte dun Estado, senón en xeral a defensa do idioma. É dicir, a producción en español, en francés, en italiano, en alemán, non? Isto dentro, ademais para difusión dentro dun mercado único europeo, non? Que en realidade ven a manter as mesmas condicións polas cales a industria norteamericana lle dá o sorpaso, a industria cinematográfica norteamericana lle dá o sorpaso á industria europea nos anos 20. A industria norteamericana cinematográfica non superou despois da Segunda Guerra Mundial a europea, senón que xa foi antes, xa merendou antes. E son medidas puramente proteccionistas, medidas puramente destinadas a manter o feito diferencial cultural. Non están pensadas en que necesariamente haxan de gustarlle ao público. Un público que, ademais, está permanentemente bombardeado por outras influencias. A máis poderosa de todas é a anglosaxona, para o resto de Europa, pero tamén comenzan agora a aparecer outro tipo de expresións, e a chinesa non a despreciemos nada, porque está collendo grandísimo pulo. Entón, eu coido que existe unha necesidade de apoiar ao creador, a quen é capaz de expresar unha linguaxe nova, unha proposta artística nova, unha expresión cultural nova, e que sexa incapaz de engancharse ao público inmediato, ao público menos inmediato e ao público absolutamente distante. Esa é a miña percepción de por onde, ou polo menos non sei se terá éxito ou non, pero dende logo en Europa esta é unha vía escasamente ensaiada. E por certo, as poucas veces que se ensaiou, con bastante éxito. Quería meter agora unha cuestión que vai ser inevitable neste debate. Que pasa neste contexto de crise coa cidade da cultura? Que facemos con ela? Ignorámola? Combatímola? Quería, introduciendo este tema que, se me permites, que plantexas agora e recuperando un poquinho a relación coas institucións e o tema das axudas, non?
Eu creo, o sea, eu considero importante dicir que as institucións non son máis que os xestores do común, que os cartos públicos non son máis que os cartos comuns de todos, e que a cultura non é máis que a construcción común e colectiva. Non é máis que iso. Despois, hai singularidades que de vez en cando, como singularidades ou enganchadas e conectadas a maioría das veces a outras singularidades, dan lugar a produccións ou a reflexións ou a escritos ou representacións ou actuacións máis ou menos interesantes ou se nos guiáramos, eu entendo que dise as necesidades ás que te refires e considero as que existen e que son pertinentes, pero se nos guiáramos pola conexión, en fin, co público, pois habería moitísima, co público en xeral, que xa non hai unha distinción entre o propio a propia creadora e as que son un público, exercen o mesmo papel de transformación sobre esa producción de significado concreta, polo que xa non falamos, como dixemos outro día, de consumidores, sino de prosumers, todo unha chea de actualización de vocabulario que, como dixía ao principio, convén actualizar para achegarnos o máis posible, que nunca se chega de todo, a dar conta da realidade actual, non? Entón, pensando que as institucións son xestores do público, que as cartos públicos e de subvencións e de apoio son cartos do común, non podemos, penso eu, renunciar a ocupar, nin a ocupar eses espazos comuns, isto non ten que ver a Cidade da Cultura agora vou aí, nin a exixir unha responsabilidade e unha profesionalización, porque ti apuntabas antes a perda de profesionalización no ámbito, que pasa moitas veces, do underground ou do amateur. Ollo coa falta de profesionalización, perdoade, dos xestores e xestoras públicos e dos que, e das que toman decisións na administración pública sobre a cultura. Habería, eu considero, que exixir unha capacitación especializada e un coñecemento e un traballo continuo de investigación. De aí que non se coñeza o que pasa, que non se atendan as necesidades reais. Eso pareceme algo importante. E remato, so, para contestar o tema da Cidade da Cultura, é un burato negro horroroso que está a consumir forzas, afectividades e recursos e que o primeiro efecto que ten é a tremenda parálise. A parálise nos a decidir de maneira individual que facer, como relacionarte dende un ámbito precario é unha oportunidade de traballo, hai que aproveitar os recursos, hai que facer unha desinversión. É un tema, quería destacar ese carácter de burato negro que está a consumir e, sobre todo, de despotencialización. É dicir, se os recursos invertidos nese elemento completamente inútil non só que non sirva para nada, é dicir, que nos restou, eu creo que parte dos nosos salarios como productores, productoras, creadoras e creadores están invertidos nos propietarios da minería da cuarcita rosa, etcétera, etcétera, non? Entón, aí hai unha responsabilidade de antixestión cultural e de descapitalización e de despotencialización da cultura galega, que nos paraliza tristemente. José Manuel, ocupamos, sí, a Cidade da Cultura ou esperamos? Esperamos. Esperamos no discurso. eu concordo con esa visión, non? Nun sentido, hai unha destrucción, non? Indiscutible, o espolio do público. E obvio que a dereita española e, polo tanto, a galega, non? Porque, bueno, neste caso son produtos derivados ou casi unha simbiose, non? Sempre foi unhas máis analfabetas e acomplexadas coa cuestión cultural de, bueno, de Europa, por ceñirnos a uns límites, non? E, sin embargo, eu creo que os modelos de xestión recentes e o concepto de xestión cultural, pensemos que algo xa en sí mesmo máis ou menos contemporáneo da maneira que se fala, contribúe a que comentabas ti de como un momento determinado esa dereita ou ese conservadurismo se sinte aliviado prácticamente porque de repente pode acceder a unha parte da cultura que ata entón estaba vedada en todos os aspectos, non? Era xustamente, que eu creo que unha das grandes dos grandes temas, non? Como a esquerda ou unha poboación progresista lle deixa cousas a conservadora e como agora mesmo prácticamente todo está en mans deses grupos conservadores, non? De algún modo, non? E a xestión cultural forma parte deso. Por vez primeira na historia, e sigo con ritmo apocalíptico, de alguna maneira asistimos a ese proceso de apropiación, o cal permite, primeiro, unha hibridación de modelos, non? Estamos falando de modelos públicos, pero polo medio, todos sabemos,
que hai contratacións, corruptelas, arribismos, é dicir, sabemos que non pode ocupar determinados cargos e quen vai aparecer da nada e vai ser, de repente, o rei do cotarro, non? O sea, todos temos noción destas cousas. E eu creo que ese é precisamente unha das complicacións, non, na que nos vemos agora mesmo sumersidos, é dicir, o público non é só que se este destruindo e expoliando, sino que se está invadindo e privatizando, polo tanto, non, nese sentido, a cidade da cultura indiscutiblemente forma parte disto, non? E eu creo que é interesante, non, pero incluso en abstracto ver estas como casi estas pelexas casi ideolóxicas, non? E eu creo, e de aí va o sentido da anticipación do inicio, que, de alguma maneira, as forzas progresistas á esquerda deixou moitísimos, infinidade de temas e de cuestións a este conservadurismo que, de golpe, ten a posibilidad de invadir todas as esferas, non? E o poder, e nun momento determinado, un poder omnímodo, de algún modo, non? E o mellor, destrucción e expolio do público é unha frase tamén aplicable á cidade da cultura. Pumba, non? O sea, esa sería unha das opcións. Outras opcións, posibilista, pasa por, sin dúbida, empregar, non, neste momento, as potencialidades, posibilidades que pode ter, non? Entendendoa como unha obra fallida, unha obra nacida sin contidos, unha obra, unha tomadura de pelo, non, que forma parte desas estrategias de marketing de cidades, non, que tanto dano fixeron, non, e que ten que ver, bueno, un pouco coa propia idea de xestión cultural moderna cando se combina con tontos e tantos outros factores, non? E eu, francamente, no caso da cidade da cultura, non o teño tan claro, non? O sea, todas as posibilidades coexisten, pero terían que ir acompañadas de outras moitas, non? Igual que o que falábamos do o tema das axudas, si creo que houbo cousas saudables, non? Na etapa do bipartito, e curiosamente, boa parte desas cousas saudables foron mantidas ou tiveron unha continuidade casi por preguiza, non? Ou por deixar facer, por esa incapacidade casi sempre da dereita, entre comillas, non? Para digamos, dispoñer, non, da cultura, unha especie de preguiza, mestura de preguiza, descoñecemento, ignorancia, etc. Pero sí que eu creo que hai momentos en que non debemos considerar, non, como decía Ania, que eso é deles, sino de todos, noso, non, e aí sí que cabe a reivindicación directa, non, e hai alguna mostra no pasado, non, de cando a xente reacciona ou espabila que sí que eles, non, se ven de repente sorprendidos, non. Entón eu creo que aí, bueno, se mesturan moitísimas cousas, non. Non sei, dubido un pouco que alguén saiba moi ben reutilizar ese contenedor. Eu creo, toda a xente co que falei sobre este tema, a todos se nos queda cara de parvos, así de dicir, non sabemos que facer. Como espacio de exhibición é un desastre. Como espacio de exhibición a nivel creativo, pero como espacio de recinto onde se poidan... Outro día fomos a Mica Atlántica, non? Bueno, non é que houbera mala organización, que había mala organización, é que xa te perdías no edificio, xa como habitáculo, ali non hai comisario que faga unha exposición como Dios manda, é que é imposible, é que non había por onde empezar, por entrar. Podía ser como espacio de producción, non? O sea, como un centro de producción megalómano, o sea, que pasa? Que se nin sequera temos un tecido de creación establecido, non podemos pensar en centralizar centros de producción nun espacio así. Vai haber un, non sei se hai ou vai haber o aquel palacio de ópera monstruoso, eso xa non vai haber, non? Pero claro, que se pensou nunhas cousas que non se pensou no que se iba a meter aí e nos gastos que iba a traer producir unha ópera, non? Que son millóns de euros, un millón de euros. Por exemplo. No, eu basicamente estou de acordo contigo. De feito, cada vez que vou por ali, sobre todo no que é o museo, dame a sensación de, cando vou subindo polas escaleras, de pasar da planta de señoras a de cabaleiros, do Corte Inglés. Eu vou dicilo cunha frase, ou cun exemplo. Poñamos que necesitamos, que vivimos nunha aldea e que necesitamos ir á cidade ou aldea do lado, tal, e non temos transporte público, e tampouco temos vehículo propio. Entón, digo, comento na casa, vou comprar un vehículo para desplazarme. E resulta que cando chego a tarde pola casa, deixei todos os aforros metidos nun camión, nun trailer, para ir a unha tenda, unha oficina. Es decir, camión con volquete ou con trailer atrás. Bueno, este é o que é a Cidade da Cultura. En principio, unha boa idea, es decir, como concepto pode ser unha boa idea, é un despropósito de realización. Dicía Roy, e estou de acordo contigo,
bueno, ¿quién se mete a manejar eso? Pues siguiendo con el mismo ejemplo, ¿quién se pone a utilizar un camión con tráiler como vehículo utilitario? ¿Quién es capaz de hacer ese milagre, ¿no? Pues posiblemente ninguén, porque a desproporción es tal que hay demasiados elementos imposibles de reconducir de esa desproporción, empezando por lo propio tamaño, o gasto que conlleva ese tamaño, o tamaño de la población de Galicia. Es decir, tenemos el mayor centro cultural del mundo. Yo estuve botando cuentas, creo que era o Tate Modern, o Guggenheim de Bilbao, un par de les más, todos juntos eran más pequeños que Ciudad de Cultura. Todos funcionan. No, pero que lle dan servicio a un feixe de millóns de habitantes, todos xuntos. E nos a 2 millóns e pico, 800, espallados por un país, ademais, bueno, coas súas características difíciles, orográficas, de comunicación e demais. Eu tamén creo que hai unha consideración importante, que é o tema temporal. E dicir, dicías, bueno, é unha boa idea, era unha boa idea no 89 ou no 90 ou no 79, quero dicir, perdoa, se fósemos unha poboación de 15 millóns ou de non sei canto, agora eu non coñezo as escalas con números, non? Quero dicir, o mesmo que dicía ao principio, volto ao mesmo, cando xa todas, non, pero moitísimas das sociedades desenvolvidas asumiron a crise do modelo de xentrificación que consiste en planto nun lugar máis ou menos desfavorecido, con toda a exclusión social que conleva e a invasión e colonización de espazos comuns e comunais para intereses non se sabe se tan comuns, en principio. Bueno, pois cando ese modelo xa non é criticado, tivo o seu fracaso, deu as seus bons produtos, non? Os efectos, e outros non tan bons, aquí, 10 anos despois da crise dese modelo, decidimos, e a min gustame decidimos, porque aínda dicindo que o meu salario estou totalmente convencida que está en boa parte invertido ali, que xa son moitos anos a traballar no contexto galego, tamén hai que atender, que falábamos outro día, ao nivel de permisividade. Xa non é só a cuestión da neutralidade que dicía Sande ao principio, non? Senón tamén a permisividade. Ata onde, ou con que ferramentas, ou ata onde tamén somos responsables de dicir, exixir responsabilidades, non? Frente a tal desfeita. A min, quería, tamén preguntabas de forma concreta, que facer? Eu, intelectualmente ou racionalmente, non teño unha resposta. Afectivamente, sinto, o único que sinto é que estaría ben volver a cubrir o monte. É dicir, que esa cuarcita rosa volvese ao interior do Gallás, volver a hacer un pequeno cume, non, ali no monte, e que quedara así. E o elemento máis bonito que quero destacar, porque isto tamén supoño que verá moita xente, o elemento máis bonito da Cidade da Cultura é a charca do centro. Ten unha variedade de ras increíbles. Carlos Suárez de Alga, creo que estábamos a falar da posibilidade de ir a gravar o coro de ras que están na charca que ocupa agora o que sería a ópera. Pois iso non se pode dicir moi alto. Un leóns mariños ou algo así quedaría estupendo. Ou comisariar unha exposición na charca que dá para moitísimas, e isto lanzo o proxecto, dá para moitísimas intervencións moitísimo mellor e máis pertinentes que o museo. Anía quere facer algo underground, non? Non, non, bueno, non me volvades a situar no underground, que costa moito sair. Polo de cubrir e de deixar por debaixo. Mira, sabes que dicía Unicórnigo, o grupo de Pontevedra, que é outro núcleo moi importante de creación e tal, dicían os de Unicórnigo que no underground está todo menos o diñeiro. Bueno, sí que estou de acordo con Anía cando di que vamos a presupor que era unha boa idea. Eso empezando por aí. Entón, facendo ese exercicio pronto, primixenio, correcto, pero a idea que das ti, ou que afectivamente che pide, dende o punto de vista puramente económico, non é a peor das decisións, porque ti, cos aforros do que non invistas ali, amortizas a obra en X anos. Incluso as indemnizacións?
incluso sin indemnizaciones. No, o con no, indemnizaciones. Chocó no a pensar si justamente las indemnizaciones eran millonarias, porque estaba todo bastante claro. Creo que hay, no, es que claro, que hubo una comisión, pero una comisión de investigación. Espera, pero yo creo que no debemos confundir a una cuestión de liquidez actual con una cuestión de resultado financiero final. Vale. Posiblemente en este momento, pues a lo mejor sí hay una cuestión de liquidez. Es decir, no podemos soltar ahora mismo o dinero que comportan las indemnizaciones, pero en un resultado global, asumir o fracaso, dar marcha atrás y decidir no gastar absolutamente nada más, desde el punto de vista financiero a longo plazo, es una buena decisión. Al final va a ser como la canción de Julio Iglesias, ¿no? Que decía, al final las obras quedan, las gentes se van. Sí. Él ya nos avisó. En cualquier caso, se adoptó, ¿no? Y bueno, yo creo que ten todo... Tiña todo en contra, ¿no? Ben pensado. Falas de previsibilidade e, efectivamente, ¿no? Aquí non hai canles de participación, evidentemente xa ni se plantexa non un referéndum de ubicación, sino de existencia dun proxecto, ¿no? Logo, amosa outras cousas, ¿no? Que a picaresca non é algo exclusivamente español, ¿no? Porque, bueno, os arquitectos poden acabar tamén nas comisións de investigación e hai delincuentes en todas partes, ¿no? E o caso, bueno, tamén esa idea das comisións de investigación sin anes, non? Como realmente non hai un proceso, sí, non? De investigación, de seguimento, de nada, non? Nin de petición de responsabilidades, non? Eso. E, de alguma maneira, eu, polo menos, sempre o vin, desde o inicio, con un proxecto que era, de alguma maneira, unha pirámide, unha obra, non? Faraónica, e casi diríamos, podía plantearse incluso como panteón, non? Quizáis o noso Valle de los Caídos, non? De algún sí modo, para sí ilustres ultras, non? E o mellor esa é a conclusión, pero en calquera caso se certifica un fracaso nos últimos tempos que é o propio peche de varias das obras, non? E ao final a falta de memoria, non? Absoluta. É dicir, xa non se sabe quen concebiu o proxecto prácticamente, non? O proxecto que estaba feito a maior gloria de unha serie de persoas xustamente, non? E agora a poboación parece que xa non distingue, non? Porque xusto nese momento que o bipartito ten a posibilidad de tomar algún tipo de decisión, non o fai, non? Nun sentido de neste caso de suspensión das obras e conseguintes indemnizacións, e queda amarrado para sempre, non? Como un destino en que de alguma maneira todos os grupos políticos dese momento están a favor do proxecto, de algún modo, non? Sí, claro. O que vai vender un increíble xacemento arqueolóxico. Total. Vai ser increíble cando descubran eso. Como ruínas poden ser bonitas, sí. E dentro deste contexto de todo isto que estamos falando, para que serve un foro como este no que estamos? Para que serve pues, Culturgal, por exemplo? Disculpa. Bueno, polo de pronto para estar pasando un rato bo como este. Muchas gracias. Bueno, venres tuvemos unha das actividades que tuvemos aquí, foi precisamente un debate que a Asociación de Xestores Profesionais de Galicia, Xestores Culturais Profesionais de Galicia, promoveu tamén con persoas da directiva, co propio presidente da Asociación Culturgal, Xulio Amigo, e estaban persoas das asociacións implicadas na organización e demais, isto estuvo Ania, e estuvemos falando precisamente de cal é o modelo de Culturgal e se quedará onde debería ir como modelo de Ceira, non? Foi moi interesante o debate, foi... eu creo que foi... excitador de debates futuros, nunha tarde non sabía resolver o mundo e tampouco cara onde vai ir o Culturgal. Se cadra Culturgal neste momento responde, esa é a miña opinión, a miña percepción, responde ás necesidades fundamentalmente da non sei se é exactamente a única, pero polo menos daquela industria cultural que mellor estruturada está, que máis forza ten, que ten, ademais, contacto directo co público final, que neste caso son os compradores de libros ou puntualmente alumnos en centros escolares, universitarios e demais, e está pensada para fundamentalmente darlle servicio a eles, é dicir, esta data non está escollida inocentemente, é dicir, vamos a facelo a principios de decembro, pois porque sí, senón porque estamos a 20 días das do Nadal e temos hai unhas posibilidades de ventas que ademais son reais, son certas, se están vendendo libros agora mesmo en Culturgal, tamén outros formatos, pero fundamentalmente libros, e os demais somos se cadra un adorno que excita ese mercado,
e que en certa medida tamén nos beneficiamos desa potencia para ter un lugar de exhibición e demais. Na miña percepción, dadas as circunstancias, posiblemente a única feira que se esa viable, e leva 6 anos sendo viable, é precisamente Culturgal. Hai eivas, e hai moitas eivas, como a ausencia de moi notables actores da cultura en Galicia que non queren achegarse aquí, non por nada, senón porque isto non lles parece un espazo interesante e hai que gastar uns recursos en estar aquí, consideran que non deben facelo. Hai outras vías por onde comercializar, exhibirse e demais, e se cadra tamén a propia estrutura e modelo de feira, se hai que misturar todas as actividades, se non... Bueno, creo que o debate está plantexado e, en todo caso, é positivo. É moi positivo que todos os actores discutamos sobre as necesidades de evolucionar en Culturgal e en calquera outro ámbito da cultura. Queredes engadir algo brevemente antes das preguntas do público? Non, quizáis igual debería de darse máis este tipo de mesas redondas entre os axentes creativos de xestión cultural. Mais que, bueno, é unha feira, non? O propio nome o indica, é unha feira, e véndense cousas e hai postos, non? Como ten que ser unha feira, non? Pero sí é verdade o que falábamos antes, non? Que está moi orientada ao sector editorial, quizáis, e outros eidos artísticos, chámense escénicos, audiovisuais, plásticos, están un pouco anecdóticos, non? Entón, creo que tampouco é un referente do tecido cultural que está funcionando actualmente en Galicia. Non sei se hai tecido cultural tampouco. Quizáis ese sería unha proposta quizáis interesante de como afrontar unha reunión destas características, unha feira, no propio tecido cultural, non centralizado, e quizáis buscar outros formatos in situ, non? Falo, bueno, desde xente que temos espacios e que estamos buscando esa dinamización local ou glocal, non? Con outros espacios e crear certa escena cultural, que é outra cousa que penso que non existe actualmente en Galicia, non? O sea, nos estamos na Coruña, todo o mundo está dicindo, joder, están pasando cousas seguido na Coruña e aquí, alá, colectivos, cousas, pero non hai unha sensación de cara ao público mayoritario de que haya unha escena cultural, unha escena creativa, que o público poda acceder directamente a eso. Ese é un traballo moi importante, creo, de facer e que se debería de entrar a debatir máis fondamente. Que se engadir algo, Ania? Non, nada, apuntar que ti dís, estou de acordo co que dís, non hai unha escena cultural o que se poida chegar dunha maneira fácil, digamos, un público mayoritario. Eu diría, se temos que facer unha diagnose, que esa escena cultural existe, e máis, non é unha escena, é un escenario unitario. Hai en Galicia, que isto quería dicilo no debate, agora sí que quería que quedara dito, que eu creo que hai unha importante recomposición comunitaria en Galicia. É dicir, vostedes, e quizáis, vostedes a sensación dende a Coruña, dende Santiago, dende Vigo, dende Pontevedra, o que decíamos antes, o Liceo Mutante, Lugo e Ourense, que seguro que haberá, pero ás veces fora do eixo a P9 parece que custa un pouco máis todavía, non? Pero que existe unha recomposición comunitaria real que ten redes de traballo reais que moitas das veces están conectadas de forma bastante operativa con outras redes internacionais, porque o salto é directo, o sea, de aquí, que cousas que parece que non existen e que, cando as coñeces, están conectadas de unha forma moi eficiente con redes internacionais, por exemplo, non por volver a nomear, pero en Alga, en Valadares, os Summer Labs, que tamén se celebran en Santiago, en Coruña, é unha rede que é o Arco Atlántico, que pertence, pasando por Laboral, dende Casablanca a Nantes, non? Por poñer outras, que hai unha entre moitas. Entón, quizáis o achegamento e a dinamización que poderíase dar en espacios máis enfocados ao coñecemento xeral e a difusión, a mediación e incluso a venta de produtos culturais, sí que aí dá susto na clave, non, de esa dinamización. Pero a escena,
a comunidade existe. Eu non poño en dúbida que existe, de feito somos parte dela. Por eso existimos. O que non hai é unha visibilidade de eso de cara a un público máis mayoritario. Claro, porque a canle de visibilización está copada por eses modelos obsoletos que falábamos antes. Exactamente. E que son as históricas tamén, ¿no? O minifundismo, sí. Ensimismamento, están aí, non? Desde sempre, non? Sí. E esa resistencia moitas veces ao colectivo, ao compartido, ao común, sí, pero demais, non? Pero non hai resistencia ao colectivo dende a base, digamos, desde os elementos de base, hai resistencia desde os elementos de arriba da pirámide. Cousa que non entendo. Non concordo de todo con iso. Se acaso falamos de determinados grupos sociais con maior formación, que xa teñen experimentado os beneficios da colaboración e demais, si hai rachamentos dentro da nosa sociedade, e moi particularmente o vemos máis perto no mundo cultural, no mundo artístico, e se cadra nos da impresión un pouco de que todo o mundo é así. Non, a sociedade galega todavía é profundamente conservadora, profundamente individualista, e aí está a eiva, porque resulta que ti vas a falar cunha élite política que ven impregnada de arriba abaixo dun modelo do que ti non participas, que é ese outro e que sí é mayoritario. Estou de acordo, pero quero puntualizar que tamén existe outra sociedade, e xa non falo de artistas, nin de creadores, falo de certos conxuntos sociais que sí que teñen unha tradición moi fonda. O que pasa que o mismo que esas redes culturais non están visibilizadas, todas esas tradicións asociacionistas e colaboracionistas nunca foron visibilizadas. Políticamente non era interesante visibilizálos, non? Aí podemos, quizáis os casos máis obvios son a nivel de colectivos de inmigrantes, que sempre, non, digo porque é algo que me interesa moito, como se veía a migración galega, non? Os que non salían ali do traballo 40 anos, e non, existe toda unha tradición moi fonda de asociacionismo dende as bases máis proletarias, quero dicir, dende a xente, dende base, non? Pero sí que creo que a xente que, digamos, que controla esas institucións sí que teñen unha mentalidade moi minifundista, no peor término da palabra, que non o entendo, porque realmente penso que sería moi beneficioso para eles, a nivel político, potenciar todas esas redes que xa están aí. Simplemente hai que visibilizálas e axudarlles a unha continuidade. Pero non o ven. Entón, a parte de mala xestión, eu creo que é unha falta de intelixencia política. E de coñecemento, porque ti algo que non sabes pa que sirve, a ti poñeche un aparato diante, non sabes pa que sirve, ocorre se me chamar alguén que saiba, non? Porque hai unha guía telefónica e persoas que saben sobre aparatos que están en riba da mesa. Pero aí empezamos a entrar en outras cousas. Pero sí, é verdade. O primeiro impulso é ese. E logo xa ponemos todas as condicionamentos psicolóxicos que aí xa nos poderemos meter en. Como que eu son máis listo que ninguén. É algo moi tamén daqui. É o medo. Non quería deixar de apuntar que, igual que a responsabilidade política e de quen toma as decisións de certo sector, certo non, do gran sector conservador da sociedade galega, que cada vez nos está a afectar a todos máis, tamén hai que preguntar, penso eu, últimamente pregúntome xa a título persoal, que falo moi poucas veces a título persoal, que grado de compromiso real hai tamén no sector da creación con certos intereses colectivos. E cando digo colectivos non falo de nin montar unha asociación, eses intereses de cando alguén escribe a historia subxetiva da súa vida, como Virginia Woolf ou calquera outra escritora, e con iso transforma as relacións de poder que a está a afectar nese intre. Entón, que compromiso, que responsabilidade? E ao final unha pregunta que me fixeron a mí unha vez nos primeiros proxectos que dirixín en Barcelona ou que levei a cabo, a primeira pregunta, que era concretamente unha proposta para dirixir colectivamente o Museo de Arte Contemporáneo de Barcelona, que se presentou en plazo e con todas as tarefas feitas, e dende a dirección do Museo de Arte Contemporáneo de Barcelona, concretamente Jorge Ribalta, que era naquel momento director de Actividades Públicas, me preguntou: Ania, este proxecto a quen sirve? Non de utilidade, sino de poñerse ao servicio de, que era a pregunta que facía Walter Benjamin, é dicir, a quen sirve o que ti escribes, o que ti faz, o que ti pintas, o que ti... Entón, claro,
aí creo que no campo da creación tamén hai que facer preguntas e autocrítica. Sí, pero bueno, ti mencionaches a Virginia Woolf. Ela di algo, é o título do libro, ¿no? Unha habitación propia. Simplemente sí. Esa necesidade de ter unha habitación propia sí. É o que a nivel de moito base creativa pedimos. Simplemente sí. Eso, non estar coa sensación de ter que sobrevivir. Porque sobrevivir non te dá tempo a pensar, non te dá tempo a esa creatividade aberta que gastar 3 horas en pensar, en crear, en non facer un producto, non elaborar un producto. E iso creo que aínda non lles entra na cabeza. Sí, e de feito, históricamente, moitos dos máis grandes creadores en realidade eran persoas que vivían moi ben. Unha cousa que sabe moi pouca xente, sabe moi pouca xente porque o mellor, ahora que votaron este documental ás 2 da mañán, un día calquera na 2, nun día de insomnio, pois eu estaba vendo aquel. Pero parece ser que se se convertira a fortuna de que tiña Miguel Anxo, non? Se se convertira a diñeiro actual, duplicaba de Bill Gates. Bueno, claro, este señor tiña recursos e tempo abondo, incluso para intrigar políticamente, sí, sí, sí. Non? Pero sobre todo para... Bueno, non, para moito menos xa, xa bastaba. E logo hai momentos de compromiso sí, político para rematar. Sí, teñemos que cortar porque... Queren facer as preguntas, non? Sí, pero se remata a frase, perdón, que hai nada, que hai momentos de compromiso político especialmente delicado. Este coido que é un deses momentos. Entón, ás veces, un pode permitirse preocuparse pola supervivencia e despois crear ou dicir ou decidir, e hai momentos nos que tes que apostar o corpo e loitar por ese compromiso, non? E coido que este é un deses. Pero eu penso que poder crear e decidir como... Perdón. Outra televisión. É un gran compromiso político. Sí, sí, é o compromiso sí, político sí, que temos os creadores. Totalmente. E non podemos partir de outro, de outro punto que non sexa ese. Gracias, Roy. Ben, é o turno do público. Podedes preguntar o que queirades, a quen queirades... Podedes vos presentar, por favor, tamén decir quen sodes. Ah, sí, que tal? Hola. Hola. Eu son Manu de Alga, entre outras iniciativas e proxectos, pues, bueno, xa que ademais se nomeou unhas cuantas veces nesta tarde, bueno, pois pues agora eu estou un pouco tamén no proxecto a nivel de xestión e un pouco direccionamiento do tal. Nada, simplemente apuntar un par de cousas para tampouco aquí enredarnos ni acabar nunha conversa infinita, ¿no? Que bueno, que de por sí o é, me parece. Si me parece que estamos pasando dun modelo de cultura entendida como espectáculo a un modelo de cultura entendida como coñecemento e que isto me parece que non acabamos de asimilar, ¿no? Tanto nós como creadoras, investigadoras ou artífices de eso que é a cultura, como as entidades públicas, ¿no? E creo que neste xogo de, por resumir un pouco, ¿no? Así, neste xogo de quen pode ser o artífice de que solucione isto, estamos un pouco aí entre mirándonos entre espellos que non sabemos ben onde estamos nós e onde está o outro, ¿no? Mencionouse, por exemplo, o tema de indirectamente das políticas públicas, a cultura da transición. Non sei ata que punto te entendín ben, pero sí que me parece que hai aquí certa tamén confusión, ou polo menos que se podría atinar un pouco máis a hora de enfocar o asunto. Cando, por exemplo, cando decías isto de Dantesco, ¿no? da cultura en España, supoño que isto na época, bueno, antes do, vamos a decir, no, na década pasada, pero que ven sendo tamén o milenio pasado, un pouco. Estou me referindo aos tempos inmediatamente posteriores ao período constitucional, ao tempo constitucional, é dicir, os primeiros gobernos da democracia posfranquista se enfrentan a un panorama cultural moi, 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 moi precario, precarísimo. Simplemente sinalar que, bueno, que en ese aspecto hai un texto ahora bastante, bueno, que foi bastante referente, que está sendo, que é Cultura da Transición, escrito por varios autores e autoras. Sí, coñece. No que sí que se indica ou se sinala un pouco que
de alguna maneira sí que hai ou houve unha especie de pacto de silencio entre o que foron as políticas públicas e toda a producción cultural e artística desta época, non? O sea, que ven sendo este apoio implícito a grupos e un pouco esta escena gamberra que podemos decir tanto de Madrid, pero non só de Madrid, sino extendida, que se ven traducindo, bueno, pues que al final Alaska, Hombres G e non sei que... Al final son eminencias da nosa cultura e son persoas que han vivido moi ben, que viven moi ben e que teñen por diante seguramente pois toda, ¿no? E sí que estamos, eso sí que forma un pouco o corpo do que é a cultura do espectáculo, que ademais está definida pois por unha serie, digamos, de ítems, de características e de prioridades, entre elas a cultura como mercancía e como producto, que en grande medida se sigue conservando aquí, na medida en que o que se venden son libros. Porque, digamos, o que máis recoñecemos como produto cultural enlatado, bueno, non enlatado, pero sí cosificado, vale? E, bueno, e que está aí? E que o paso que se está tratando de dar, me parece, desde as administracións públicas de cara a converter o modelo do espectáculo a un modelo outro, de que pode ser do coñecemento, do work in progress, da investigación, etcétera, etcétera, bueno, non digo que se este tratando, pero sí me parece que o que se toque, da forma en la que se trata de elevar é mediante a creación desta especie de centros de arte que sí que son, bueno, pois desde o Guggenheim como quizá pioneiro na escena española ao, bueno, pois ao resto que manda da cola e entre os que está a Cidade da Cultura, ¿no? Entón, aí me parece que nos temos que pensar que efectivamente esa non é unha resposta para sair desa mercadoría da cultura e bueno, todos os binomios asociados a ela, como bueno, ilusión, realidade, entre outros, ¿no? Esa non é unha solución, pero tamén que estamos a facer nos, o sea, en que medida nos estamos a cambiar ese modelo, en que medida estamos a procurar e a producir un concepto de cultura que digamos que sea pertinente a este novo marco que está xurdindo, ou que xurde, moi vinculado efectivamente a tecnoloxía e a noción de cultura digital como algo efectivamente novo, que xa non é unha cultura mediática, non é unha cultura de masas, sino unha cultura de multitudes e de conexión, é unha cultura global, ¿no? Entón, bueno, un pouco así sobre todo plantexe a pregunta desta, ¿no? De que efectivamente as administracións podemos de alguna forma botar o balón fora e en parte é certo, pero tamén creo que nos poden ofrecer as administracións cartos. Bueno, ata certo punto, ¿no? Tamén ata certo punto hai outros recursos que podemos poñer en xogo, desde bancos de tempo hasta moitos outros, o sea, o Bitcoin, por exemplo, acaba de subir a 1000 euros, ¿eh? Desde 100 que estaba ano pasado, cando comezou en 2009, ¿eh? Como estamos gestionando nosos recursos, como entendemos a cultura e que protocolos estamos xerando de interacción, sí, hay... para o acceso e a interactividade dos procesos cognitivos. Hai moitas cuestións metidas e efectivamente están interrelacionadas. Vamos a ver, respecto á administración pública, isto cultura como coñecemento, creo que non saben, non contestan. Pode haber algún, pero desde a administración pública isto non. Isto é algo moi novo e ainda non chegou. A cultura é unha commodity e show. Si é unha mercancía, logo tamén falaremos de mercancía, pero si é unha mercancía que neste caso sirve para uns fins que é para coller notoriedade, forma parte da campaña de imaxe da propia administración pública, e que a mí non vou dicir o nome, pero un alto cargo da administración pública galega, concretamente con competencias no ámbito da cultura, e estou falando de aí xa uns cuantos anos, díxome que comprar concertos dos artistas galegos era axudar a cultura galega, axudar a música, o sector musical galego, e que por eso non necesitaba ningún tipo de subvención para nada. A miña resposta foi, joder, pois diño IBM, cando lle compras ordenadores. Se comprarlle ordenadores IBM, axudar ao IBM, o mellor lle pega un ataque de risa, pero bueno. Ao que me refiro é que non. Unha commodity, vale, é unha mercancía tratada inespecíficamente, sin maior relevancia pola súa sustancia, senón por relevancia por número, e ademais suntuaria. No momento que
os gastos non se poden asumir, o luxo, o suntuario, procura desbotarse. Do demais, non hai ningún plan. Concretamente, ademais, no caso galego, recoñecido hai poucos días que non hai ningún plan para a cultura en Galicia, co cual xa estamos no entorno que tal. Logo, a evolución, eu penso que na medida que a sociedade poida evolucionar e se xamos que dende a sociedade de imprimir novos impulsos, é posible que aparezan cada vez máis persoas no público que si atendan a necesidades concretas, reais e actuais dos sectores productivos da cultura. En canto a que a cultura sexa unha mercancía, dame exactamente igual. É dicir, ben, moi ben, ninguén pon en dúbida a honradez dunha persona que vai vender ovos unha feira, porque hai que poñer en dúbida a honradez dunha persona e a lexitimidade de gañar diñeiro dunha persona que destina recursos, coñecemento, esforzos e moitas veces insomnio para facer cultura, que viva o mellor que poida e que venda o máis caro que poida, porque posiblemente é dos produtos máis caros que existen. O máis caro que existe é o talento e debería ser retribuído nesa medida e deberían estar na cúspide do nivel adquisitivo dunha sociedade. Non é así, xa o sei. Co cual, digamos que non quero misturar diñeiro e ética. Porque se pode traballar co diñeiro con ética, ou non. E todos sabemos o que sucede con eso. E logo, bueno, o que referías a transición, non quero meterme neso porque esa sería moi longo, pero incluso habería que falar tamén da herdanza de determinados sectores chamados progresistas, non? Na transición, de onde viñan os seus pais, de onde lle veu o diñeiro para ser tan rebeldes, pero bueno, en fin. Unha xenealoxía do poder neste país. Exactamente, pero eso xa nos metemos en un pantano... Non son culturais. Eu quería dicir unha cosa, por se alguén da administración pública escoita ou ten o prazer de ver o debate, que é que a primeira consecuencia de non atender a esa producción de cultura como producción de coñecemento, de procesos e de investigacións creadoras e conectadas con o territorio, é que nos está a deixar a nós, as que estamos a traballar hoxe polo ben común do noso territorio, xa non sen futuro, senón sen presente. Nos na comunidade, non sei como vedes vos, pero cando digo nos, é unha amplia comunidade de creadoras e de creadores e de investigadores, non temos presente en Galicia. Entón, eso creo que é algo grave. Ben, non sei se tedes algunha outra pregunta, unha máis, creo. É o momento, eh? Anímese. Doxe nun ano. Aparte, xe que temos a sorte de ter público. Sí. En directo, quero dicir. Queredes engadirvos algo máis? Eu diría como canceliñas cando o pillaron. Non, dixo... Sí, son eu, pero estou desarmado. É igual, non é igual, na cultura é igual, somos nós, pero ás veces estamos un pouco desarmados, non? O canceliñas que é un profeta. Pois quedamos con este profeta, dará para outro debate. Moitísimas gracias a todos, Ande, Xavier, Roy e Ania, gracias a todas vos por estar aquí, ao equipo técnico e a todas as que nos siguen desde as súas casas, polo noso canle de Galiza no Cero. Vémonos no próximo debate. Moitas grazas.